E como decía, para algúns que non estiveron, este material non se lle dá aos nenos. Os nenos se van levar isto, que se mandarán un exemplar aos centros para que logo os centros fagan as copias. É a única cuestión que custa. O demais todo é gratis, excepto isto, que hai que, claro, non se vai a mandar do proxecto. Ustedes cantos alumnos teñen? Se é como no meu centro xa se arruínan. Porque son 1.200 ou 1.300 alumnos. 1.500, puntualización. Alguén dá máis? De que vai ese material? Se vos fixades, o material non ten segundo nivel, ni primeiro, ni nada. É o caderno 1. E iso quere decir que vale para rematar o primeiro ciclo de primaria, pero tamén podería servir para o primeiro nivel de segundo ciclo de primaria. Por tanto, son flexibles. De que vai este primer cadernillo? Pois fala de Antón de Soutolagoa, que é o que vai contando a súa película. Antón de Soutolagoa é un neno da aldea que vive cerca dunha cidade para ver o contraste, e aparece unha diversidade de elementos. Está acompañado de Douriña, que sae de vez en cando a buscarlle outros elementos fora do seu ámbito máis próximo, e el leva uns macutos con útiles propio dun explorador. Aconsella ao seu avó cando ten algún problema. E o traballo que se fai, recordo de novo, é o traballo de percepción e de descubrir a diversidade de elementos que hai na paisaxe. En cantos contidos, falará da aldea, da rúa e da escola, a vivenda e os seus espacios mediadores, e a representación en esbozos, así se chama en galego aos planos, esbozos, para que coloquen os elementos neses esbozos. O único que se traballa nese cadernillo é o espazo visual acústico e o táctil, e, por suposto, trabállase o paso do tempo, pero na liña que vos viña dicindo, o día a noite, estacións do ano, porque non hai tempo histórico. As nocións de arriba a baixo, dereita a esquerda, que sabedes que aínda nestas etapas non están consolidadas, a acción, a intervención humana sempre no contorno e as vivencias emocionais. Posúe 8 sesións que sempre arrancan dunha viñeta inicial para a conversa, para saber o que saben, e unha parte principal con actividades variadas. Ao final remata a sesión sempre as nosas exploracións, de maneira que volve ter unha idea de socialización para que eles se expresen o que houbo nesa sesión. Aparece o ninó, que é as emocións, o xa aprendín para recordarlles esa sesión, o que se estudiou nesa sesión, e un cachiño dun quebracabezas, que construirán ao final cando rematen unha serie de preguntas que se lle van facendo. A unidade remata con unha postal para que eles describan o lugar onde viven, o quebracabezas, e unha produción artística grupal. Se vos fixades ao final aparecen unhos recortables para que eles construían un mural sobre o contorno da escola. Como isto vai en blanco e negro, eles recortarán todos os elementos e poderán facer un mural con todas esas construcións. Daranlle cor, colocar a cada un, se poderán colocar as estradas, e aí ao final aparece o mural. Bueno, pois ese é o cadernillo. Como se estrutura o cadernillo. Imos ver un exemplo dunha unidade. E non vou a explicar máis que un exemplo dunha unidade. Do primeiro ciclo. Se vos idevos a páxina 15, me parece que é. Ese, páxina 15, sesión 3,
miradouriña. Como vedes, aparece unha primeira ilustración que fala das cores. Pero aí nas cores tamén podemos tratar outras cuestións. Que tipo de liñas hai aí? Que tipo de cores se ven aí? Que sensación nos pode producir esa imaxe? Estamos? E a partir de aí empezan as actividades, que sería como a parte principal da sesión. As estacións. Vedes aí? Na páxina 15 aparecen as cores nas estacións. Na páxina 17 fala do cambio de luz ao longo do día, facendo unha comparación de imaxes. Observar, comparar. Luces, sombras. Luces que entran no día, luces que saen. Formas que se producen aí. Na actividade 3 e 4, perdón, na actividade 3 e 4, fala das liñas da paisaxe. Non sei se vedes aí como comeza por unha liña quebrada, non? Para que eles observen como os límites dos edificios producen liñas quebradas. E aquí aparecen liñas feitas polo ser humano e aparece un castrexo, non? Un asentamento castrexo. Na actividade 5 e 6, na actividade 5 fala de distinguir que modela a paisaxe, como a paisaxe pode ser modelada pola propia natureza, pero como aquí ou aquí, ou como tamén é modulada polo propio ser humano, que son as paisaxes antrópicas. E o que decíamos antes, que falan das competencias agora, todas as tipos de formas, estamos, triángulos, cadrados, rectángulos e círculos, que é o que se toca neste ciclo. Remata a sesión, como vos decía, Ninó, esta imaxe xa vimos antes, que tipo de emoción se produce aquí, e unha parte final donde os xa aprendimos, unha actividade que sirve para resolver e recortar o cachiño de quebracabezas, e así son todas as sesións. O cadernillo remata na páxina 53 co refuxo de Antón, sesión número 8 de remate. Na páxina 52 é unha descripción sinxela nunha postal, na páxina 53 é para construir o quebracabezas, e a páxina 55, como 54 e 55, como dixen antes, sería os recortables para facer o mural do barrio da escola. Vale? Solamente explico unha sesión, para que vexades que a estrutura vai ser sempre a mesma. Inicial, foto inicial, unhas actividades e un remate do cadernillo para facer unha actividade grupal. A min gustaríame, pois, agora decir que outras cousas se poderían facer co cadernillo. Que podería dar de sí o cadernillo. E entonces, eu titulei a isto de paseo con Antón de Soutolagoa. E vou a traballar sobre os tres elementos que conforman o primeiro cadernillo, as sensacións, as percepcións e os elementos da paisaxe. Para isto utilizo unha taxonomía que é a taxonomía de Carlos Monereo sobre como procesamos a información ás persoas. A mí resúltame curioso que no ano 70, cando empezou a Lei Xeral de Educación, que vosotros non, a Lei de Villar Palasí, que se chamou, que moitos de aquí non recordaredes, porque algúns, como o caso de unha exalumna, pois non estaban nestos menesteres cando foi eso, que vello vou, falábase da taxonomía de Bloom.
da taxonomía de Bloom, porque en aquel momento había que ser conductuais. E que quería ser conductuais? Pois que había que, o diseño de instrucción, queríase dar un paso máis no diseño de instrucción. Ata agora, hasta aquel momento, o diseño de instrucción era un diseño de instrucción fundamentalmente expositivo, donde o mestre chegaba, botaba o seu rollo, e eso, pois os nenos logo abrían a enciclopedia Álvarez, aquela de Marra, e estudiábamos. E memorizábamos, porque a escola era o templo do saber. Y entonces memorizábamos. España limita al norte con el mar Cantábrico y los montes Pirineos, pipipín, tililim, para chimpán. ¿Algún estudió así? Ah, caramba. 7 por 1 es 7, titiriritita, pum. Esa era o diseño de instrucción. Afortunadamente, esa escola como templo do saber, e donde os alumnos tiñan que memorizar unha serie de datos, pois eso xa desapareceu na universidade actual, por exemplo. Naquel momento, pois, os alumnos que iban á universidade tomaban apuntes, arreo, e aqueles que escribían ben, por encima facían negocio, porque se vendían os apuntes. Sí ou non? Ah, que sí, ah, que sí. Se vendían os apuntes. O profesor de turno tiña un libro escrito e decía, comprad ese libro. Ah, que sí. Hoxe, afortunadamente, Silvia... ¿Dónde está Silvia? Silvia, a universidade cambiou, afortunadamente. Xa non se toman apuntes como antes. Ai, sí. Pero non é son así a cousa máis... Hai de todo. A escola templo do saber. Hoxe, polo menos na miña familia, tiña moi claro que se eu estudiaba podía cambiar de estatus social. E foi verdade. Hoxe en día as carreiras non garantizan absolutamente nada. Hai algún que ten 20 másters e está traballando de conserje. Con respetos aos conserjes todos. Cambio sociolóxico que hubo nesta España foi terrible, terrible, para ben, evidentemente, aínda que algún siga añorando o pasado. Non, eu non añoro. Fomos unha xeración privilexiada porque vivimos os cambios deste país, pero que queden alá. Así que fomos conductuais despois, logo fomos cognitivistas, logo constructivistas e agora somos incompetentes. De tal maneira que hai un inspector ou varios inspectores que mandan unha circular a comezo de curso con 17 puntos e dicen programación xeral anual, viña, a zumbarlle, ala, plim, plan, plum, antes do 15 de setembro. E todos rompemos a sesera e empezamos... Sí. Ah, copia e pega, co cual estamos o mesmo de sempre. Ah, que sí? Tiña que vir algún por aquí a escoitar. Claro. Copia e pega, porque é imposible. Dios me libre que o Banco Pastor ou Unión Fenosa fixera nas súas empresas o que nos fan con nós. Iban todos... Queren implementar un novo sistema de traballo e dicen os obreiros, ala, facedeo vos. Eu creo que é unha gran equivocación. Entonces, volven outra vez coas taxonomías de Bloom. Comprensión, conocimiento, comprensión, análisis, síntese e aplicación. Pero a mí me parece moi ben a taxonomía de Bloom porque foi nos 50, pero hoxe en día hai outras taxonomías. E a min váleme esta, porque é observar como primeira, comparar como segunda, ordenar, clasificar. Verdad que o que primeiro facemos é observar? E despois comparamos. Onte mostraba moi ben Rosales aí, a estación, como cambiaba. ¿Verdad? E comparábamos, éramos capaces de comparar como era na primavera ou no verano. Pois ese é o que estamos facendo. Primeiro observar, despois comparar, ordenar, clasificar, etc., etc., hasta que chegamos ao último estadio que é avaliar, que é actitude crítica ante dunha situación. Actitude crítica diante dunha situación, que non é poñer notas. Eso é avaliar. Estamos? Así que
eu intentei traballar sobre isto, e tamén vos digo que se alguén lle interesa, a algún de vos lle interesa nestas cousas, que eu é para vos, si, con medidas do correo electrónico eu mando material, sin ningún problema, porque é colectivo isto, a aprendizaxe é colectiva, e entonces eu estou disposto a compartir o que teño. Ben, pois, que sucede na aprendizaxe? Pois que todos vimos, cando entramos por esa porta, todos viñamos con uns coñecementos. Temos un sistema de coñecementos encima, pero tamén un sistema de emocións. Todos traemos as nosas emocións. Por eso, alguén, cando fala de aquel pabellón que se veía, un tiñalle claustrofobia, outro non sei que lle producía e outro non sei canto. Porque cada un é distinto e cada un ten os seus coñecementos e os seus sentimentos. Co cual, cando eu poño esta imaxe, empezo a preguntar, bueno, e isto que hai aquí, que é? Unha vila ou unha cidade? E agora empeza a pregunta. Piensen, que é unha vila ou unha cidade? Para ti que é? Unha cidade. E para ti? Vila. E para ti? Unha vila con pretensións. E a ti? Cidade. E aparece o primer problema, que é unha vila ou unha cidade? Por que para ti é unha vila con pretensións? Porque parece que ten moito espacio, pero que está moi mal distribuído. Ves? As casas deben de ser dificultosas, pero o feito do mesturado. Vila con pretensións. Este é o primeiro calificativo que despois de 7 sesións lle largan a esta imaxe. Vila con pretensións. Vale. E os que son cidade, por favor, por que son cidade? Por? Ten moitos edificios. Claro. Así que unha vila de unha cidade distínguese polos edificios, evidentemente. Non? A ver, por que non? Por que se distingue, además, unha vila de unha cidade? Polos habitantes. Claro, tamén polos habitantes. Polos habitantes, claro. Perdón, Pontevedra é unha cidade del copón, Perdón por Rosales porque é de Pontevedra. Polo número de habitantes tamén se distingue unha cidade. Por que máis se distingue unha cidade dunha vila dunha cidade? A ver, por carreteras anchas, caramba, por carreteras anchas, como esta que sube por aquí arriba de San Andrés, para arriba, verdad? Por eso se distingue. Se chaman a Estreita de San Andrés. O sea, que polas estradas ten avenidas, claro. Por que máis se distingue? O tráfico, verdad que sí? O tráfico é máis abundante, pois tamén polo tráfico. O sea, que un criterio para definir unha cidade é o tráfico. A donde chegamos? O sea, que agora as cidades distínguense polo tráfico. Eu non lle diría a estos nenos, Aquí estamos expresándonos cada un o que nos parece. Por que máis se distingue unha vila dunha cidade? Polos servicios. A ver, dime un. Hospitales, por exemplo. En Burela non hai ningún hospital. Burela non é unha vila. E C non hai un hospital. Que máis? Polas rúas. Pola grúa. En Arteixo hai grúa, Barrio Antigo, calquer cidade. Claro, e en Arteixo non hai casas vellas e novas. Ben, máis cousas polo que se distingue unha cidade dunha vila. Contaminación lumínica. Bueno, pois sabes, que criterios estamos empregando para definir ou comparar? Estamos observando e comparando. Fixadevos nas taxonomías de Monereo. Observar, comparar. Algún criterio máis? Logo, nós seríamos capaces de definir concretamente a un neno o que é unha vila de unha cidade? Pois ides aos libros de texto e xa veredes definicións. O criterio de hospitais que antes se utilizaban para as
cidades hoxe non vale, porque están descentralizados. Vale? O criterio de servicios para unha vila e unha cidade tampouco demasiado. Podería ser o transporte urbano. Pero tamén non hai. Tamén non hai, en algunhas vilas, ves? Pero, por exemplo, as delegacións do goberno, onde están? En as vilas? Non. E a universidade onde está? Entonces, claro, cada un, pero ao final, verdad que dixemos todos os que nos parecía unha vila e unha cidade? Bueno, todos os que puidemos. Logo, hai unha primeira parte que quere decir que sei eu dunha vila e dunha cidade. E cada un sabe o que sabe. Entón, a partir de aí ven un segundo paso. O segundo paso é aprender algo máis, non? Realmente, cales son criterios? E aquí estou yo. Calé? Donde é que? A mí non me interesa. Ti sí. Señor Rosales, ¿dónde es? Ponte de Ume. Así que hai outras formas de definir ou de ver ou de actuar o que é unha cidade. E entonces a donde recurrimos? Pois recurrimos a confrontar co singular o que sei eu da vila ou da cidade e que alguén me diga outra cousa para completar a miña información. E iso facémolo a través de varias vías. Dunha charla, unha explicación onde pode intervir o mestre, a través dun texto que lle leamos, a través dun audiovisual, etc. etc. Non digamos dos que viven, como os meus respetos, que son urbanitas que se foron vivir as urbanizacións. E chegan ás urbanizacións e viven exactamente igual que a xente do rural. Cerran ben a casa ao redor, largan unhas tullas altas, e ali viven. E non se comunican con ninguén. Salen pola mañán, entre chegan a noite, pim, pam, plum, e poñen alarmas. Esa é a realidade. Por que? Porque é unha mentalidade urbana. E onde consumen? Na cidade. Non consumen no ultramarinos dali da aldea. Por eso se van ao tacho todos. Logo, hai outras formas de ver, de pensar e actuar. E entón, a partir de aí, esa é unha imaxe do primeiro cadernillo. E entón eu podería empezar a preguntar aí. A imaxe en que se ve que dunha aldea, dunha vila ou dunha cidade. Claro. De onde veñen? A ver, que me dice de onde veñen? Es Antón a máis o seu avó. Veñen do cine, verdad que sí? Veñen do cine. E a partir de vir do cine, que película che gusta máis a ti do cine? Unha concreta? No, que tipo de cine che gusta? Gústalle todo. Anda. E a ti gustache todo o cine? Todo tipo de cine? A mí máis a mellor de historia. De historia. E a ti? A mí me gusta o cine. Todo. Non, o de terror non. Terror non. Logo, menos terror. Todo menos terror. Nin de acción. Etcétera, acción. Entonces van aparecendo distintos. Ahora dime un nome dunha película de acción. Non a sei porque non vou Bueno. xa nin reparo. ¿Verdad que poderíamos empezar a dar nomes de películas de acción? ¿Verdad que podíamos dar nomes de terror? ¿Verdad que tal? E entonces observar, comparar, clasificar. Xa estamos clasificando. É importante clasificar, non tenos? Pois ao mellor sí. E por que sabemos que tipo de película ven de ver? De dinosaurios. De dinosaurios. E que época do tempo é os dinosaurios? Jurásico. De fai moitos anos. E que fai moitos anos, como se chamaba fai moitos anos? A prehistoria. Pode parecer aí o nome de prehistoria, pero non teño que decir hai 5.000 millones de años. Non, hai moitos anos vivían os dinosaurios, que lle gustan además moitos rapaces, verdad?
E cando imos a unha película, poderíamos traballar as emocións. Que vos ocorre ao sair? Se é unha película de terror, que pode suceder? Se é unha comedia, que pode ocurrir? Verdad que traballamos as emocións? Sí. Vou rápido, Que hora do día será para ti? A noite. A noite, moi ben. Pero eu dixen máis ou menos que hora. Non preguntei noite, que a noite xa o vemos, pero que hora máis ou menos? Sobre que? Sobre as 10:30. Pero logo que fai un rapaz ás 10:30 da noite pola rúa adiante, hombre. Vamos, por favor, que avó, que avó. Se a miña nora que está por aí lle levara o fillo ás 10:30 da noite, a mellor xa non mo deixaba máis. Sí? Logo, podemos saber máis ou menos que hora do día pode ser? As 7, as 8, verdad que sí? E que estación do ano é? Inverno. Ah, inverno. E logo non podía ser o outono? Pero de noite xa, supónse que un día non tens que deitar cedo. Ah, pero ás 8 da tarde de noite ou non? Si no inverno, pecha. Xa estamos de novo conversando. Pode ser outono, pode ser inverno. Que diferencia hai entre as 8 de outono e as 8 do verán? Vale. Como se chama este elemento que aparece aquí? Hai unha farola. Cantas partes ten unha farola? Queresmo dicir ti, cantas partes ten unha farola? Non o sabes. Anda, caramba, é flojo. Pois mira que non atopan farolas os rapaces. A farola ten 3 partes, mira, 1, 2 e 3. Sí? Como se chama a parte de abaixo da farola? O pé, claro. E a parte do medio, os do medio sí que se salvan sempre. Como se chama a parte do medio da farola? Ese que vai desde aquí hasta ali. Báculo, sí señor, báculo. Báculo. E esta parte de arriba? Cabeza, tronco e extremidades. Luminaria. É a luminaria. Estamos traballando o vocabulario, verdad? Vamos a facer unha cousa de plástica, que cada un pinte as farolas que ten na súa rúa, no lugar onde viven. Non poden pintar unha farola. Non pode ser un traballo de plástica. E despois facer unha exposición de farolas. Modelos de farolas. Pode ser ou non? E para rematar, decir, pois agora, con todas as que hai, vamos a facer nós un deseño de farola para o mundo mundial. Veña. Podo tamén sacar un traballo de plástica de aí. Poder decir que vai a chorrada. Pois tamén non podo facer en plastilina, verdad? E estou traballando a farola, a manipulación, etc, etc. Máis cousas. Pola noite as luces entran ou saen nas casas. Saen, verdad? E ao sair, que forma teñen? A forma, sí, pero que forma ten esta? E esta? E isto? Verdad que sí? Logo, as luces polas noites saen e fan formas, e estamos traballando as formas. E hai movimento aquí. Estos coches están parados ou se moven? Aí se moven. E logo que fai aquel semáforo ali vermello? Multaríanos a todos. É un traballo de observación? Sí, un traballo de observación. De acordo? Por suposto, hai liñas aí moitas, verdad que hai moitas liñas? E o olfato? Hai olores aí? É necesario que ulamos aí para que decillo aos rapaces a que ole iso? A gases de qué? De coches. Gases de coches. Que máis podemos oler? Palomitas. O café, claro. Palomitas de maíz. Poderíamos ter diversidade de olores. E as luces esas de aí, estamos traballando esas cores. E como se chama as lámpadas que fan esas luces? Neón.
verdad que sí? E hai outro tipo de luces ahora que non sean de neón? Hai os LEDs. Quen sabe o que son os LEDs? Que non dixo? Aparecen os LEDs. Que son esos que están nos semáforos ahora que son redonditos. Son os LEDs. Logo aparece outro tipo de aparatejos que dan luz. Canto pode dar de sí unha imaxe? E esta é a primeira imaxe do cadernillo. Poderíamos botar o tempo que nos petara, falando de olores, plin, o que fora. E se comparo, tamén podía comparar estas imaxes e observar e comparar. Que cousas hai aquí que non hai aquí? Pois luz. Verdad que hai moitas cousas que hai en un sitio que non hai en outro? E poderíamos, outra vez, observar, comparar, clasificar, ordenar. Vale? Poderíamos incorporar aquí algún olor que non había aquí? Verdad que sí? E aparecen outras formas triangulares. E aquí, que forma ten isto? Que forma ten? Esférica, verdad que sí? As farolas son esféricas. Logo, cando imos pola rúa, podemos encontrar unha diversidade de elementos que é o que trata o primeiro cadernillo. Diversidade de elementos. E unha vez que fixemos todo eso, podemos lle decir aos nenos: agora imos facer unha descripción. Primeiro plano, segundo plano e terceiro plano. Que vemos no primeiro plano? Á dereita. E á esquerda? E no segundo plano? Que hai á dereita? Que hai á esquerda? E arriba? E abaixo? E no último plano? Que hai? E entonces teríamos unha descripción dun lugar, que pode ser oral, pero ahora imos a escribir. E artellamos a descripción dun espazo nos 4 partes da descripción dun espazo. Introducción. Esta imaxe trata de unha rúa dunha vila, onde hai moitos elementos. Primeiro párrafo. No primeiro plano, plim, plan, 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 plin, plin, plin. No segundo plano, plim, plan, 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 plan. No terceiro plano, plim, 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 plim. E recordade, cada idea é unha oración. Á dereita vense varios coches. Punto. Os coches, un é de color vermello, coma, outro non sei canto, coma, e outro non sei canto, e blamba. E estamos facendo unha descripción. E por último podo decir, e o que me produce a min esa rúa? E algún decía, pois a mí me gustan estas rúas, porque é donde todos os días. E ao mellor ven un neno da aldea e dixo, a mí non me gustan nada. Verdad? E volvo outra vez á diversidade. Un neno da aldea non ten a mesma vivencia que unha da cidade. E aquí demostrouse hoxe que algúns horrorizaríalle vivir aí, e que preferían vivir nun territorio disperso. Sustentabilidade. E para rematar, como aplicar as novas formas de ver. Por tanto, viñamos cada un cos nosos coñecementos e cos nosas emocións, contrastamos co singular e con información que nos deu un especialista de cidades difusas, e por último, ven como aplicar as formas de ver e actuar, o novo que aprendemos. E podémolo facer a través de 3 cuestións. Situacións problemas sinxelos, situacións simuladas ou vivencias directas nos espacios. Sempre dando unha resposta colectiva. Hai aquí algo que nos chame a atención que deberamos mellorar? Verdad que sí? E soamente a basura? E soamente a basura e os fumes? E o solar este de aquí? Outras formas de ver. Cambiar a mirada, intentar cambiar a mirada, para que cando eles pasen por unha rúa e vexan esas cousas, digan, pois isto non está ben,
ou pintadas, ou cousas así. Logo, estamos cerrando o ciclo. O coñecemento que eu traio, o coñecemento que contrasto co singular, e, por último, intento cambiar a mirada. Por eso, aparecen estas actividades ao final do cadernillo. Cales son as cores predominantes onde vives? As nosas vivendas están en zona sombriza ou soleada. Os sons son agradables, relaxantes, plim, plam, plum, plam, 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 plim, plim, etcétera, etcétera. Que sensación vos produce cando pasades por ali? Se están ben cuidados, por que credes que é? Logo, estamos intentando modificar a mirada. Ben, pois isto é, digamos que, a filosofía dos materiais e un exemplo dun primer cadernillo. Para rematar, ademais de volvervos a dar as gracias, soamente vos pido, ou non sei se vos pida, ou non sei que decir, nestos tempos que hai tantos apagóns, como o apagón analóxico, que aos nosos nenos, por favor, que non lle apaguen os sentidos, porque é unha triste pena ver a xente paseando polas cidades ou polo medio natural cos MP3 colgados nas orellas, aislados do mundo, do mar, da natureza, dos chíos, dos paxaros, etcétera, etcétera. Gracias por estar aquí e espero que sirvira para algo.